Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Álex Nes Pereira, que é o presidente da Cofradía da Dorna de Ribeira. Bos días, Álex, gracias por vir. Moi bos días, gracias por a invitación. Nada. Contame un poquinho, porque levas realmente pouco tempo como presidente, non? Como estes últimos meses, desde novembro ou así, non? Sí, como presidente, pois levo desde decembro. Decembro. Sí. Pero metido na Dorna sería o meu 13º ano. Moitos anos xa. Cambia algo a cousa ahora que estás ti encabezando? Bueno, de como eu coñecía a Dorna, cando me metí na Dorna, a día de hoxe, pois sí que a Dorna cambiou moito. Xa, pero bueno, o progreso da vida e de todo tamén influye no que é a realización da festa. Claro, como dirías que cambiou nestes anos todos? Sobre todo, pois, en seguridade e infraestructura. Queiras ou non, a vida mellora, e os concertos da Dorna melloran, e eso notase bastante. Cando colleches a presidencia, dixeches que loitaríades polo festivo, porque este ano, por primeira vez, o 24 de xullo non é festivo en Ribeira. Como levades eso? Bueno, casualmente, hai 13 anos, como che falaba ahora cando empecéi, con Eduardo Iglesias, antigo presidente, conseguiuse o festivo. Despois de moitos anos intentando conseguir o festivo, conseguiuse, e casualmente, xusto cando eu son presidente, pois quedamos sin festivo. Pero bueno, seguiremos loitando por el e faremos todo o posible por recuperalo, xa que considero que é o festivo que quere o pueblo, non que quere eu, nin moito menos, senón que, como digo moitas veces, se en Ribeira se chegara a facer un referéndum dos festivos, eu coido que a Dorna saldría vencedora. Considerades que este ano vai a cambiar algo por non ser festivo, que vai a influir? Bueno, pois non sei a nivel da romería se influirá algo, porque é o último día, adoitamos a comer cas familias o día decoroso. Non sei, nós nunca, cando era festivo, nunca obligamos a pechar a nadie, sabes? Sempre demos a oportunidade de pechar ou abrir, non poñemos a nadie na porta para que estén pechados os locales. En este caso, non sei como será, pero seguramente pois moita xente faga o contrario, moita xente pois podería abrir e moita xente pechará e irá á romería. Porque, para os que non coñezan, que me contabas xusto ahora antes de empezar, o que significa para vos esta festa, que significa para Ribeira esta festa da Dorna? Pois é un sentimento que tes e que só pasa unha vez no ano, é dicir, para a xente de Ribeira, o fin de ano é o día 24, cando acaba a Dorna, sabes? Sí. Porque é unha festa con moitísimas cousas, moitísimos ingredientes, moitísimos eventos dentro do propio evento. Contame un poquinho que se fai para que nunca fora. Polo general, suelen ser entre 6 e 7 días de festa, según calendarios. Temos distintas actividades, porque, por exemplo, empezamos cunha cerimonia de iniciación por todo o alto, o cal hai DJs por distintas partes de Ribeira, e adoitados ao público que suele ir pois, a esas plazas ou a eses bares. Despois temos as nosas propias actividades, como poden ser o voo sen motor, que todo o mundo adoita cando lle falas a pensar no Red Bull. Bueno, pois nós xa levamos pois 32 ou 33 anos facendo o vuelo sin motor. Temos carrilanas tamén, como os nosos veciños de Esteiro, pero bueno, as nosas carrilanas non só van rápido, nin van fluídas por unha costa, por a Costa da Mámoa, senón que van moi adornadas. É dicir, é unha carrilana, pero ti por fora podes ver unha carroza do Carnaval brasileiro. Caramba. E infinidade de cousas. Despois tamén temos distintas probas que se foron poñendo cos anos, xa que como a vida vai cambiando, pois hai distintas probas que salen, por exemplo, o Trinalutolón Dorneiro, que é unha proba de relevos, no cal participan 4 personas, 2 van en kayak, unha fai paddle surf e outra fai remo como se estuvera surfeando. Despois tamén temos a Batalla de Jallos, que é o noso Gijodorneiro, o cal que a evolución dos anos ten o seu día principal, sabes? Normalmente é un día entre semana, xa que o público que adoita ir ao Gijodorneiro é un público juvenil, é unha actividade casi grande hoxe en día, non? Pero porque, claro, porque empezase a coller na edad que o mellor o rap ou tal empezouse a inculcar un pouco nos mozos, e a día de hoxe pois é unha actividade que dá igual que a fagas un martes ou un mércores que está a Ribeira a barrote. E despois nada, despois temos os nosos xogos populares,
que xa se levan tamén facendo toda a vida, non deixan de ser saltar a corda, peonza, carreira de sacos, máis ou menos o que calquer festa popular tamén adoita a ter nas súas probas. Falárvosme da ceremonia esta de iniciación. Isto pa quen é? Pa quen quere unirse, pa facerse dorneiro? Si, no, a ceremonia de iniciación e a Dorna en sí é unha festa que aceptamos a todo o mundo. É dicir, sí que é unha festa formada polos dorneiros e formada polas peñas, pero ven infinidade de xente da comarca e dos pueblos de alrededor. É dicir, é máis colegas, porque, queres ou non, todo o mundo ten amigos fora, todo o mundo estudiou fora, ou todo o mundo incluso vive fora, non? Pois, ti como tes esa enfermedade horneira de falarlle da Dorna a todo o mundo que conoces, pois adoitas a traer a todo conocido esa semana de julio a Ribeira, sabes? Aparte de que a xente que está fora ou a xente que vive fora ten como vacacións obligatorias ou un sentimento de voltar a Ribeira durante a festa da Dorna. E ao mellor hai xente que non visita a Ribeira, pois ao mellor no Nadal ou en fechas tan señaladas, pero na Dorna ven todo o mundo. Está abarrotado, non? Sí. Ven moita xente de fora. E que é o que máis lle chama a atención, dirías ti, a xente que ven de fora? É difícil de dicilo. É difícil de dicilo porque o bo que tes de traer a xente, que calquera xente pode ver a Dorna, non? Pero o bo que temos nós, máis ou menos, traendo a xente, é que lle inculcas a maneira de vivir a Dorna. É dicir, salir á noite de parranda, levantarte cedo para facer a infraestrutura da Dorna, porque a Dorna facémola nós, non temos un equipo que che monte, por exemplo, as vallas das carrilanas, nin nada, non, facémola a xente da pé, a xente da cofradía. Entonces todo o mundo colabora en levantarse cedo para montar a pista das carrilanas ou outras actividades, todo o mundo máis ou menos cumple uns horarios, é dicir, a Dorna está moi inculcada na xente, e ti intentas a xente que traes inculcarlle desa maneira que vivan a Dorna. Unha vez que acaba a Dorna, ti lle preguntas que foi o que máis lle gustou, eu penso que nadie sabe dicirche o que, porque todo impacta moitísimo, desde as carrilanas hasta o trineutlón, todo ten a súa esencia e non podes escoller e dicir a quen queres máis, a papá ou a mamá, pois non saben dicirche nunca. Empezades cos nenos desde moi pequeniños, non? Que os facedes xa, os metedes xa desde bebés, ou como? Sí, prácticamente xa os nenos entran nas peñas e entran na cofradía da Dorna xa desde bebés, porque van nacendo e xa se fan socios, ou xa un regaliño dos que se lle fai na cesta que lle regalas aos futuros pais, xa vai unha camiseta da peña, sabes, polo general. Eu teño sorte agora pola edad que estamos en plena natalidade, teño a sorte de ter moito cativo na Dorna, ou na miña peña, e, quero lle inculcar xa desde nenos o sentimento ese de dorneiros e a competitividade que hai nas distintas probas da Dorna. E canta xente haberá en total? Cantos socios haberá en total? A nivel de socios, podemos ser uns 2.200, 2.300 socios. Pero para a cantidade de xente que ten este sentimento de dorneiro, desgraciadamente somos poucos. Non sei se é por falta de información, se por deixadez, se non sei ben por qué. Pero, gustaríame tamén, por esta parte, dicir a xente que ser socio da Dorna é unha parte fundamental de ser dorneiro, xa que toda a festa se fomenta cos cartos dos socios, a parte dos colaboración do comercio, da hostelería e de distintas subvencións que nos entran, pero considero que os socios tamén é unha parte fundamental dos cartos que ten a asociación. Pareceme raro, porque moita xente ten ese sentimento dorneiro e considérase dorneiro de pro, que é un término que temos ali para identificar a esa persona que é dorneiro ao 100%, e o mellor, casualmente, non é socio da Dorna. É unha desgracia, pero non é unha cousa que sea moi significativa, xa que son 15 euros ao ano. É o que digo, a xente ao mellor usuaria de conciertos ou de festivales, como hoxe en día casi que somos todos de ir ao Son do Camiño, de ir ao Rompetiño, ou de ir ao Revenidas, por exemplo, somos xente que acostumamos a pagar unha entrada e a de pegarnos ali un fin de semana no sitio. Pois a Dorna é un festival, porque colindante a Dorna temos o festival Rock and Dorna, dura 7 días, temos máis ou menos 2 ou 3 actuacións por días, son gratuitas, e queiras ou non, temos un nivel, considero que aceptable,
pero o nivel podría subir moitos cos cartos dos socios, non? Que queiras ou non, porque non pensas en pagar esa entrada ficticia para ver este festival gratuito que te estou dicindo. E ademais, gracias a nós, bueno, ou gracias a todo, pois que os cartos son invertidos, pero veñenche de volta, xa que tes os descontos oficiales, como é a sudadera da Dorna, o baile de gala ou a cena benéfica. Tes 5 euros de descontos en distintas actividades. Na sudadera da Dorna, que é unha outra enfermedade que temos en Ribeira, pois tes a sorte de non facer cola. É dicir, non tes que facer cola, podes ir pola fila de socios, que é unha fila máis ou menos fluida, coller a túa sudadera e un par delas máis, porque deixamos a parte da de socio, coller un par delas a precio de non socio, pero tes a sorte de non facer a cola. Porque, queiros ou non sei se algún día viches por fotos ou por Instagram ou por tal, facemos colas kilométricas. É dicir, parece que en vez de estar vendendo sudaderas, parece que a xente está entrando na Porta Santa, non? E a organización da festa deste ano, como vai? Bueno, pois eu, queiras ou non, estou moi contento, vai fluida dentro de todas as baches que te podas encontrar, pero teño a sorte de ter un equipo formado, un equipo que coñece, un equipo que xa leva bastante tempo comigo na Dorna, aparte de, ao mellor, non en 2 sigladuras, senón en 4, en 6, en 8, incluso en 12. E claro, eso notase moito. Eso notase moito porque eu, aparte de estar moi orgulloso deles, me noto moi respaldado. Me noto moi respaldado e queres ou non, che dá, que estás preocupado, estás metido en todo, pero pode darche ese punto de despreocupación por unha parte, porque é por eso, que sabes que tes un equipo ejemplar, que fan as cousas e que podes delegar moito neles. E gracias a Deus, pois teño un equipo formado por xente que coñezo e que me respalda moitísimo. Tes algunha, bueno, non sei se algo que podamos xa anunciar ou de momento é todo... Bueno, máis ou menos sabes que a Dorna ten un punto de secretismo que nos intentamos sempre manter, pero bueno, a día de hoxe sí que che podo desvelar que a festa vai a ser do 17 ao 24 de xullo. Podo dicir que temos unhas actividades antes da Dorna, porque tamén intentamos fomentar un pouquiño que a Dorna este presente durante todo o ano, e sempre a Dorna non só é Dorna, tamén temos o Fondo Social, o cal axudamos a calquer persona ou calquer problema que haxa na parroquia. Facemos actividades dorneiras que axudan a manter o Fondo Social. Por exemplo, unha das nosas actividades que están máis eurovaloradas, ou que a xente quere tal, é a paella dorneira e máis o pasafanequeiras, que é como un pequeno pasabodegas, pero dorneiro, que nos adoitamos a facer en Ribeira. Este é o 3º ano que se fai, e non sei se porque a música ahora, o folk está un pouquiño máis inculcado, pero é un puntazo de día, é dicir, temos unha fecha obligatoria en abril para que a xente veña a Ribeira. E despois tamén temos a cea benéfica, o cal facemos unha cea aos dorneiros e dorneiras e xente que tampouco é socia, para, aparte de xuntarnos e ter ese sentimento de Dorna, pois gracias aos produtos que nos donan o comercio local e a hostelería local, facemos un sorteo no cal quitamos bastantes cartos para manter o Fondo Social, que eso, xa che digo, non só é festa, é importante tamén manter o Fondo Social, porque son os inicios da festa tamén, ou do orixen da festa da Dorna. Dixéchesme que estás respaldado, que te sintes respaldado, pero este ano é diferente, o estar ti de presidente, sintes unha responsabilidade distinta ou nervios distintos? Pois sí que sintes esa responsabilidade que lle notei a todos os presidentes cantos coñecín, porque ao mellor eu date conta que estaba tocando a presidencia, porque xa estuve en 2 anos de vicepresidente, pero, por exemplo, o meu compañeiro Jota, que me axudou moito tamén nesta andaina, non? Porque el xa foi presidente antes que a min, e ser presidente é distinto, entonces el che pode falar de o que viveu, pois sempre o notaba, pois, a mellor un pouquiño agobiado, ou sempre metido en todo, así, non? Eu eso non o vía, sempre lle dicía, bueno, eu como vicepresidente, relájate, que están facendo ben, ou non vai a pasar nada, Pero ahora mismo, vivido nas miñas carnes, sí que noto moitísimo eso, sí que noto, pois, cada carrilana que baixa, ou cada salto sin motor que hai, ou todo isto, sí que o vas a notar, sabes? Sí que o vas a notar, porque o sei, porque non só en Jota, sino en antigos presidentes
tamén o vin. E agora, a día de hoxe, calquera actividade pois me mostra ese sentimento, entonces non quero ver a nadie cando se salte no vuelo sin motor ou cando este tirándose por unha carrilana, que son actividades que son un pouquiño máis perigosas. Claro, supoño que o que máis nervioso che pon é que pase algo, non? Que sucede, que pase algo malo. Sí, que pase algo, hoxe en día todo tamén non son os días de antes, hoxe en día tamén miras moito máis pola seguridade, os seguros están aí e todo eso, pero bueno, sí que cambiou moito a raíz da seguridade e do control pola nosa parte. Antes o mellor, pero bueno, como a vida evoluciona, antes o mellor se pasaba un poquinho máis, pero hoxe en día tens que ter cuidado con todo este tipo de cousas, porque sabes o que pasa incluso en outro tipo de festivales, porque sabemos o que pasa, e entonces tens que cuidar as espaldas porque nadie está libre de que lle pase nada. Entonces, pois todo o que podas ti aportar en seguridade ou en vigilancia ou en control, benvido sexa. E quería falar tamén un pouquiño da orixe da festa, porque igual a xente non sabe como xurdiu toda esta festa, que empezou, se non me equivoco, por unha broma, non? Unha especie de broma. Sí, era unha broma que uns amigos fixeron, co cal venderan unha serie de rifas para o sorteo dunha dorna, e entonces, pois, casualmente, a un destes fundadores da cofradía da Dorna lle tocou, que obviamente era mentira, non? Entonces, pois, adoitaron a decir que había tocado e que por tocarlle había unha pequena festa. Ali se xuntou todo o mundo de Ribeira e fixeron un pequeno baile. E dai que empezaron os orixes da festa, non? Despois, a partir de aí, tamén se collía unha dorna e se sorteaba a persona. Bueno, se sorteaba entre o pueblo, se donaba a persona que non tuvera recursos para que pudera telos e poder traballar. E daí a que che dixera antes que nós temos o fondo social, porque queres ou non, se os orixes da dorna pois son benéficos, pois claro, queremos mantelos. O mismo que o baile de gala, porque tamén como falamos ese día do sorteo da dorna esa, que non había sorteo, pois a xente fixo ese baile, non? Que tamén se apropiou da dorna nos últimos anos e sempre porque é o baile de gala, que nós non o facemos durante a festa, o facemos en agosto, pero que antes foron os orixes e solía facer o día 24. Tamén para ir rematando, queria che preguntar cal sería, porque levas moitos anos vencellado a dorna, cal sería o teu mellor recordo? Pois o mellor recordo, creo que o primeiro recordo que tuve, o primeiro porque che está ese sentimento de decir, de ter morriña por volvelo a sentir, non? Ou por transmitirlle aos nenos ou tal. Eu fun dorneiro xa, ou fun ás peñas desde que teño 8 meses. 8 meses. Entonces, claro, non és consciente dos primeiros recordos, pero mellor con 3 anos ou con 4 aniños, recordo un día de verán, que miña nai nos dixo que nos tiñamos que ir da playa, non, vámonos, tal, non sei que, e claro, dices ti, hostia, é medio verán, porque non nos vamos hora da playa cando son as 7 da tarde ou as 6 da tarde e adoitamos irnos ás 9, non? E a miña nai me dixo, non, porque é a dorna, hai que ir ao cúpula, bueno, o cúpula non, perdón, o cúpula é o noso bar, pero antes tiñamos outro que se chamaba o Cactus, hai que ir ao Cactus a adornarlo, porque é un enjalanamento de fanequeiras, non? Que é outra actividade que temos. Claro, non entendía moi ben, non? Pero sabía que chegaba esa época da dorna, non? O mítico flor natural que temos, de poñer a camiseta, neste caso dos corsarios, que era a miña peña, e se ir a adornar ali o Cactus, non? Para o enjalanamento de fanequeiras. É un dos primeiros recordos que teño de estar ali, incluso recortando unhas estrelas de mar. Sempre terei ese sentimento por ese primeiro ano de sentimento de dorna, non? De dicirme, sabía o que era a dorna, pero non sabía moi ben dicir, sei o que é a dorna, pois recordo ese día de miña nai levarnos da playa e levarnos ao bar a adornar o bar para o día seguinte empezar a dorna co enjalanamento de fanequeiras. Ese pode dicir que o primeiro recordo é o máis sentimental que teño, pero, queiras ou non, viviches toda unha vida na dorna, pois vivíchela desde os primeiros momentos de ser pequeno, conocer as mozas, fundaron a peña, meterte na cofradía, hasta hoxe en día, pois, ser o presidente, non? É dicir, toda unha vida como adoitas facer a día de hoxe, na vida normal. Sí, que é a túa vida, basicamente é a túa vida. Pois sí. De feito, eu estudiei en fora moitos anos, traballei en fora moitos anos, porque estuve en Santiago,
non todo o mundo conoce o que é a Dorna, entonces o mellor chegas ti ali a comentarlle o que é a Dorna e non tes un parón, non? Ti empezas de 0 a 100, é dicir que a xente está pensando en este tío de que me fala. E sentínme moi identificado aí atrás, pois co programa este de Calleja, cando a nosa veciña, coñecida e amiga Ana Peleteiro faloulle ali a todos da Dorna, non? Que de repente empezou a falar da Dorna cunha intensidade, como che digo eu, de 0 a 100, estaba ali a xente pois tomando ese picnic nocturno que estaban facendo e dicindo, bueno, pois esta tía está tarada, non? Pois sentíme tamén moi identificado con ela porque penso que esa sensación pois a teño desde pois que teño 13 ou 14 anos, non? Porque xa estás vinculado cas peñas e xa con 13 ou 14 anos xa te empezas ti a facer cargo do boxing motor, da carrilana, xa empezas a participar nas actividades, entonces eso xa é a Dorna de verdad. Así que tedes esa embaixadora que non pode ser mellor embaixadora, Ana Peleteiro da festa. Este ano igual influe algo que ela falara da festa para que vaya máis xente. Pois sí, pois igual, así como dixo no programa que iba a traer a Calleja, igual os temos por ali, sabes? Pero sí que temos unha sorte de que Ana Peleteiro pois sea unha deportista moi notable en Ribeira, aparte de unha nacional e mundial, pero que aparte teña ese sentimento de Dorna e que sea dorneira e o poda transmitir polo mundo, non? Pois estamos afortunados de ter a Ana nas nosas filas, sí. Efectivamente. Bueno, pois animamos a todo o mundo que se achegue a disfrutar dese sentimento que ti dis, non? Sí, por suposto, creo que todo o mundo máis ou menos de Galicia coñece a alguén vinculado na festa da Dorna, porque a xente de Ribeira solemos estar fora, traballar fora ou estudiar fora, que aproveiten ese amigo que teñen vinculado ca Dorna para vir a Ribeira e disfrutar a Dorna do 17 ao 24, porque aseguro que non se van a arrepentir e creo que vai a ser unha visita a partir de agora obligatoria nos seus calendarios. Perfecto, pois moitísimas gracias, Alex, por virse ata aquí. O que dicen, moitísimas gracias a vos por invitarme, queres ou non, pois é unha das miñas primeiras entrevistas tamén e ao mellor estaba un pouco nervioso, pero bueno, gracias pola vosa parte tamén por axudarme a vincularme un poquinho con isto. Nada, gracias a ti e gracias a vostedes tamén por estar aí e vemos na próxima entrevista.